Aparte, o 41 Campeonato Xunta de Galicia de Atletismo Absoluto en pista corta, que se celebra este sábado 14 de febreiro. Polo outro, a segunda edición do Meeting Internacional de Atletismo en pista curta, que reunirá o sábado 21 de febreiro atletas de máis de 15 países. Estamos xa falando de campeonatos do mundo, estamos falando de un meeting internacional, dun campeonato absoluto que ven, penso que cunha das mellores inscripcións de nivel dos últimos anos, que foi un dos obxectivos que eu me propuxen cando fui nomeado presidente da Federación Galega de Atletismo. Todo isto non sería posible sin a colaboración de Expourense. Realmente estamos quedando sorprendidos co alto nivel de atletas que están vindo a esta segunda edición. O meeting de Ourense empezou o ano pasado un camiño que co paso dos anos vaise ver reforzado e mellorado, estáse vendo pois todos os atletas que nos están chamando para poder participar, porque é unha das derradeiras oportunidades que teñen para facer as marcas internacionais que lle dará acceso ao campeonato do mundo. É unha bendición ter unha instalación e é unha bendición poder dotar a esa instalación de eventos destas características que repercuten evidentemente nos nosos cidadáns e que teñen un retorno económico fora de toda dúbida tamén si poñemos a elevar o nivel de exixencia de por que as institucións apostamos tan fortemente por este tipo de eventos. Que se acercan a Expourense a ver unha competición, tanto este fin de semana próximo como o seguinte, co Campeonato Galego Absoluto e co Meeting, non é que non se vayan a quedar defraudados, é que penso que se van a enganchar ao atletismo, porque o atletismo en directo a verdade é que engancha moito. Por eso tamén por en valor a Expourense por ter en estas condicións esta maravillosa instalación na cual, como comentaba Iván, realizanse moitos eventos ao largo do ano. Tamén, por suposto, dar as gracias á Federación de Atletismo, non só por as actuacións que fai aquí en Expourense, sino por todas as actuacións que fai a nivel provincial en moitas comarcas, por dinamizar o atletismo como fai. Creo que tamén hai que dar importancia ao que comentaba Iván, que desta instalación tamén a podan utilizar a base, comentaba que podían vir todos os clubs a nivel escolar, que eles podan vir a esta pista e disfrutar como calquer deportista de categoría absoluto, pois creo que é unha pasada, e creo que eso sí que fomenta e incita e pon en valor tanto a instalación como o deporte. Un pouco, pues nada, esto es el reflejo de una realidad, de una apuesta, de un viaje que se inició hace casi 10 años, la apuesta de la Xunta de Galicia por esta instalación modelo, atletismo en pista cubierta, y todos los años comprobamos pues el éxito que está teniendo. Que sea un campeonato pues muy divertido, tanto desde el fin de semana como el meeting de la semana que viene, y continuaremos en la pelea por este deporte. Gracias.